Esta panadería situada na rúa Rosalía de Castro, en pleno centro urbano, a escasos metros do concello, foi un dos últimos establecementos que sufriron os ataques dos amigos do alleo. Foron as propias empregadas do negocio as que deron a voz de alarma ao chegar a primeiras horas da mañá ao local para a súa apertura e descubrir que un dos vidros da cristaleira estaba esnaquizado. Nesta ocasión os ladróns non foron quen de entrar, aínda que os danos ocasionados si foron cuantiosos. Nos chegamos moi cedo porque, bueno, temos que estar na tenda antes de abrir para poder facer o que vamos a vender, os produtos, e nada máis chegar sabimos que a cristalera estaba toda escachada, rota. Entramos, a alarma tiñámola activada, polo tanto non había tampouco aguxeiro ningún para que puderan entrar, pero bueno, tiñamos todo o destrozo no chan, porque a cristalera, ainda que non a romperon de todo, si que houberon uns cristales que estaba o chan todo esparcido. E o susto, pois, terrible, imagínate, tivemos que chamar a propietaria, limpar todo antes de empezar a traballar. Non chegaron a entrar porque, por sorte, temos un cristal un pouco potente. Non sabemos tampouco con que quixeron rompelo, porque realmente con puñetazo non queremos, supoñemos que sería con a alcantarilla ou con algo que despois levaron. E temos un cristal un pouco de seguridade, entonces por eso non puderon entrar realmente, pero vamos, estaba roto de arriba a baixo. Por desgraza, este tipo de sucesos estáse a converter en algo frecuente en Ribeira. É unha situación que preocupa tanto a veciños como a comerciantes, que reclaman unha maior presenza policial nas rúas. Todos os comercios en algún momento sufrimos algún tipo de intento de roubo ou roubo, e, bueno, nas parroquias tamén, en coches tamén temos moitísima seguridade os que nos desplazamos en coche porque en calquer momento rompenche unha ventanilla, e estamos así continuamente. Nas últimas horas, a Policía Nacional detivo un dos principais sospeitosos desta vaga de roubos. A él atribúenselle furtos en vehículos registrados nas últimas semanas, tanto na vía pública como en garaxes. Para a súa detención, os axentes da Policía Nacional botaron man das cámaras de vigilancia de varios negocios e edificios que lograron gravar a este individuo nas inmediacións na que se cometeron os roubos. Trátase ao parecer dun vello coñecido das forzas da orde, o que lle constan numerosas detencións anteriores por causas similares.